Moi boas a todos, hoxe estamos nun novo episodio de LCD, este podcast que impulsamos dende a UNED de Lugo, e que hoxe temos de convidada a unha das voces de Lugo, Sara Meijide, benvida. Que tal? Moi boas. No ano 17 saía das aulas de xornalismo da USC pois unha rapaza que se incorporou ao mercado profesional dentro da área da fala, non? Da fala nos medios, sobre todo nos medios radiofónicos, non? Eu queria facerche unha pregunta para que nos compartieras con nos unha reflexión e que sexa algo moi directo, non? Somos os lucenses conscientes da importancia dos medios de comunicación de proximidade locales? Carai, vouche responder como unha boa galega, pois depende, non? Eu creo que depende de cada persona. Non teño un estudio feito para saber se os lucenses, se a meirande parte dos lucenses son conscientes do importante que son os medios de comunicación, non? Pero creo que sí. Eu creo que sí, eso percibimos a xente, polo menos falo na miña pel, non? Pero sí que é certo co resto de compañeiros cos que podes falar, pois eu que sei, vas tomar un café a unha cafetería calquera, vas mercar a unha charcutería ou unha tenda de proximidade, unha calquera cousa, unha prenda de roupa, un algo de menaxe, moita xente te recoñece pola voz, moita xente te recoñece polo nome, eso quere dicir que alguén te escoita. Se te escoitan será porque saberán que ches gusta o que faz e que é importante en certa medida, así que eu creo que sí. Ese pulso que tes cando estás na calle e a xente te fala destes temas, este falaches de unha temática moi interesante para nós, cales son os temas que máis nos interesan aos lucenses? Mira, eu creo que, non sei cal é o que máis, pero o que menos, creo que a xente empeza a estar cansada da política. Ajá. A xente está empezando a estar cansada do tono bronco que se está instalando na sociedade. Entonces a xente o que quere é un pouco de diversión, o que quere desconectar, o que quere que lle fagas compañía polas mañás, que lle fagas máis ameno pois o traballo se está traballando nunha oficina, que lle fagas que o camiño se ten que coller o coche, o autobús, non? Que, por exemplo, me gustou moito, eu agora xa sabes que estou facendo moitas visitas ao ULA, desde que rompí o tendón de Aquiles, e gustoume moito que utilizo precisamente o transporte público para ir ao hospital, pois que, carai, que se escoita a SER, non? Que se escoita a Radio Lugo. Entonces, percibes, non? Entre a xente, cando te camuflas un pouco aí tamén, que xente que quere rir, o que quere non escoitar tantas preocupacións. Eu creo que xa bastante ten a xente, non? Cando ve que o que ingresa no banco marcha no alquiler, marcha na compra e pezas a tosigarte, non? De que non chegamos a todo, pois o que non queres é un continuo mal rollo, non? A través dos medios de comunicación e tú máis, senón que eu creo que a xente que quere é coñecer o seu veciño do lado, coñecer a dona da panadería de abaixo, descansar, desconectar e rir. Nun tempo onde a información é tan inmediata, é tan globalizada, flúe, que podemos enterarnos de pequenos acontecementos do outro lado do planeta en tempo real, que papel xoga a radio para confrontar a información que nos chega por redes, que nos chega das grandes plataformas digitais? Como tedes eso traballado? Mira, eu creo que é un error pensar que medios convencionais, novas plataformas, son inimigos, o que non poden coexistir. Creo que se entendemos así a realidade, imos mal, porque non lle podemos poñer barreiras ao campo, portes ao campo, correcto, sí, efectivamente. Entonces, creo que temos que entendernos, que estamos condenados a entendernos. A radio é inmediatez, as redes sociais son inmediatez, pero a radio ten algo que as redes sociais non teñen, que é credibilidade. É dicir, cando contamos algo a través dun medio de comunicación, neste caso Radio Lugo, Cadena SER, somos un medio de comunicación con prestixio, somos un medio de comunicación con histórico, anos, con poso. Que nos podemos equivocar, por suposto. Ao final somos persoas, non inteligencias artificiales as que facemos as noticias, non? Pero cando o error é humano, porque é humano, pídese perdón, pídese disculpas, rectifícase e séguese adiante. As redes sociais claro que chegan enseguida, pero precisamente creo que temos que reflexionar desde os medios de comunicacións cantas meteduras de pata houbo por querer ser os primeiros en volcar un vídeo que resulta que nos pasou alguén, temos que ser os primeiros en sacalo, pero que de repente ese vídeo era un fake, era mentira, estaba manipulado. Ollo, cuidado co que nos chega por redes sociais, que nos chega ao momento, sí, pero quen emite eso? Entón, eu creo que a diferencia entre, digamos, o medio convencional e as redes sociais, digamos, como de base, pois esa credibilidade, non? Pero que temos que coexistir, que non somos inimigas. Nos, por exemplo, aquí en Radio Lugo, na Cadena SER, eu dende que cheguei
aquí a emisora, e dei co meu compañeiro Alex Gato, que tamén é así un tolo de todo isto, non? Un dos nosos empeños era en que a radio tiña que sair a radio sigue aí, a radio vai evolucionar, a radio, como dicimos nós, as xeracións pasarán, pero a radio vai seguir, a radio cambia, pero está aí sempre, non? E agora tócanos enfrontar este novo paradigma, que eu creo que sí, que temos moitas dúbidas, que sí, que nos pode xerar moitos medos, pero creo que pode ser unha viaxe maravillosa. Eu entendo polas túas verbas que as redes sociais tamén son un reto engadido para os medios tradicionais, como a radio neste caso, para incluso desvirtuar unha serie de informacións que poden ser falsas, non? Eso é un reto que tedes que aceptar para que non perda credibilidade a información. Claro, que aquí temos un debate e un problema que non vai solo, digamos, nos medios de comunicación, que isto afecta a toda a sociedade, que isto se está debatindo, vémolo no Congreso dos Deputados, na Unión Europea, que é como poñemos certos filtros ás redes sociais, como controlamos o anonimato, porque a min podeme chegar unha noticia que publicou Anselmo 14 e non sei quen é Anselmo 14. Por que lle estamos dando credibilidade? Máis de credibilidade, que de feito os últimos datos que de feito recollemos hai uns días, cando se celebraba o Día da Radio, o 13 de febreiro, a xente dalle, un 30% das persoas dalle credibilidade ás redes sociais fronte aos medios de comunicación, pero a radio dánolas o 60% deses enquisados, non? É dicir, evidentemente danos moita máis credibilidade, somos o medio de comunicación no que a xente máis confía. Entonces, aquí onde vou? Vou a que nas redes sociais está ben que estemos, nas redes sociais hai que estar, nas redes sociais, sobre todo, hai que saber chegar á poboación máis nova, porque isto de pensar que eles son uns raros, a xeración de cristal, están metidos todo día co teléfono, bueno, sempre pensamos que as xeracións máis maiores sempre son as boas e as que veñen detrás non saben nada, non, saben moito, non hai que escoitalas. Entón, eu creo que temos que coexistir, temos que convivir e temos que loitar entre todos un pouco contra ese anonimato. Quen me está contando as cousas? Por que mo están contando? Igual porque teñen uns tintes de sensacionalismo, teñen uns tintes de morbosidade, que ao final o ser humano, ainda que se diga que non, acabas clicando nese titular que che invita por curiosidade, a ver se isto é verdade, a ver se non, logo comento cos meus amigos no bar. Crees que sería positiva eliminar o anonimato en redes sociales? Sí, eu creo que sí. Eu creo que sí, é fundamental. Quero dicir, ti non podes ir pola rúa ca cara completamente tapada, co corpo completamente tapado, insultando, por exemplo, a xente, ou xulgando o traballo dos demais, non? Porque eu sempre digo, a min facía moita gracia cando eu empecé nos deportes, dicía, jolines, é que ao final a xente quéntase muchísimo cos árbitros. Eu imagínome unha persona que lle está dicindo de todo ese árbitro, que lle está dicindo de todo ese xogador, sea do seu equipo ou o contrario, porque a veces somos incluso máis exixentes cos nosos, non? Imagínate ir pola rúa e berrarlle un policía porque crees o teu xuicio que non está señalizando ben o paso, non? Eu non me imagino insultando a ninguén e moito menos facendo de xeito anónimo, non? Que pudera estar, imagínate, un altofalante no medio da Plaza de España e que eu dende a miña casa me dedicase a insultar porque sí, ou opinar sobre todas as persoas que estiveran pasando por aí, non? Pois as redes sociais non son máis que un reflexo do que é a vida real. Entón, o que non faríamos na vida real creo que non se deberá facer no mundo virtual. Sí, unha apreciación moi correcta e creo que moitas das persoas que nos poidan escoitar terán un xuicio moi similar. Que non digo que sexa sinxelo, que é moi complicado todo isto. Lexislar sobre isto vai ser outro cantar, non? Entonces, eu son un pouco máis, ou abogo un pouco máis por formar a xente, formar os cativos, as cativas e as familias. Moi ben, Sara. Pois falabas do envellecemento poboacional, unha das características que presenta a nosa provincia de Lugo, non? Tamén podemos falar de dispersión territorial e tamén podemos falar de que hai unha crecente digitalización da información. Sí. Que estrategias seguides dende os medios para poder entrar en novos nichos de mercado? Non estou pensando en novas xeracións que poidan dar o salto e facerse asiduos radiovintes de Radio Lugo Cadena Ser. Mira, gostei moito esta pregunta porque de feito falámoslo nas últimas navidades na mesa, non? Que digo, eu penso que a xente igual noutros medios de comunicación pasa, imagínase, non sei, nun despacho trazando estrategias de comunicación, escoitar. Todo resúmese en escoitar, en poñerte nos zapatos
do de enfrente. É dicir, eu moitas veces eu teño unha familia moi amplia, somos de Chantada, entonces ao final teño como moita, bueno, digo un target moi representativo, non, do que pode ser a provincia, xente que vive en ciudad, xente que vive máis no rural, rapaces e avós, non? Entonces moitas veces simplemente pregunto, de que che gustaría que se falase na radio? Eu, aparte de ser xornalista, son formadora en radio escolar, cando vou aos coles, pregunto aos cativos, quen escoita a radio? Entonces, rapidamente, yo, que escoitades? Claro, van decir que non escoitan porque parece que me faz de menos por ir ali, non? E digo, non, vamos falar de verdad. Quen escoita a radio? Entonces dinche, non? Quen escoita a radio? Os que non escoitades a radio, por que non a escoitades? Pues porque non hablan de que vos gustaría que falásemos. Entonces, creo que hai algo que perdemos cando nos vamos facendo maiores, que é esa capacidade de entender os que nos rodean. Como me parece que o que me está dicindo este rapaz é unha tontería, eu non vou falar deso na radio porque é unha tontería. Xa, pero é que ese cativo é a que ti te tes que dirixir. Falo cos maiores. Que botades de menos na radio? Eu boto moito de menos, por exemplo, dinche, que se abran as liñas telefónicas, imagínate, non? Bueno, vamos a intentalo. Non significa que sempre vai a funcionar, pero creo que a estrategia ten que ser escoitar a quen te escoita, porque son eles os que fan que exista o noso medio de comunicación. Cales son os principais desafíos cos que contades na actualidade? Estou pensando en temas de publicidade, estou pensando en temas de desarrollo tecnolóxico nas vosas emisoras locais, porque, hoxe en día a verdade é que coa amplitude de formatos que hai, tanto radios online como grandes plataformas que absorben, non, moitos recursos publicitarios, entón eu entendo que dende unha emisora de Lugo, aunque perteñazades a un conglomerado maior, pois sempre teredes esas obxeccións, non? Pensando, si de repente isto globalízase dunha maneira que isto non sexa tan sinxelo poder seguir adiante, entón, como tedes eso pensado para de cara a futuro? Mira, eu creo que o principal reto que temos os medios locais, xa non falo solo das radios, é facerlle entender a xente, que creo que o entenden, pero velar todos e todas polos medios de comunicación locais. Isto como se fai? Bueno, pois queréndonos moito en todos os aspectos, non? Eu sempre o digo. A xente que se queixa porque é que se fala cada vez menos de Lugo e se fala máis do panorama nacional, non? Digo, sí, pois podes ter razón, pois temos que escoitarte e como podemos solucionar todo isto, non? Pois hai que sentarse, analizalo, ver, etc. Pero para que isto poida darse, tú tens que ter uns ingresos tamén. Tú tens que ter a confianza, non? Do tecido empresarial, das institucións tamén, por suposto, da túa localidade, neste caso é unha provincia, porque Radio Lugo pois cubre toda a provincia, non? Entonces, eu sempre lle digo a xente, tú queres que no centro de Lugo, por exemplo, non, por poñer un exemplo, que haxa máis comercios, non? Eu recordo cando Zara pechou en Conde Pallares, que marchou dali, moita xente dicía que o centro iba a morrer, non? Que o comercio morría, que como se deixaba facer eso. Eu decía, pero vamos a ver, se tú queres que o comercio siga funcionando, é fácil, vai ao centro e compra no centro, non? Entón, sí que a veces teño a sensación de que as persoas queremos solucións, pero non queremos ser parte delas. Entón, creo que tamén nos toca poñer un poquinho tamén da nosa parte, decir, se eu quero que me den información local, eu vou exixir que esa información sexa de calidade, que me informen, que me formen, non? Pero que esteñan aí, pero vou apoiar todo isto, non? Entonces, eu creo que quizáis o reto que temos por diante é sentirnos orgullosos do que temos e tamén, por suposto, dos nosos medios de comunicación. Así que hai que investir en eles, hai que cuidalos, nós pola nosa banda e quen nos escoite pola súa tamén. Pois foi aquí unha bonita reivindicación para o tecido empresarial e para os actores vivos da nosa provincia de que temos que cuidar os medios porque ao final son os foros da palabra, os foros da inquietude porque as cousas saen ben digamos, son un medio de futuro, un instrumento de convivencia que vai a facer que as cousas fluan moito mellor nos nosos cidadáns e nos nosos veciños. Sí, agora que está tan de moda nomear a Constitución cada 2x3, pois é un dereito constitucional, non? Claro que o sí, dereito a ser informados, o dereito a información libre. Eso de base.
Sara, que queda daquela rapaciña que asaltou o deporte lucense dende os seus deportivos en Radio Lugo, nos narrou fitos históricos do noso deporte, estou pensando principalmente nos grandes clubes da provincia, eses ascensos de categorías, eses descensos tamén. Descensos de categorías, e sobre todo ese día a día, non? Que tanta xente nun medio tan referente no deporte lle deu tanta información a xente puntualmente de como estaban aí eses asaltos aos obxectivos deportivos. Pois mira, igual pensas que é unha mentira ou que é para quedar ben, pero, bueno, que me coñece creo que o sabe, queda a mesma ilusión, e creo que iso é fundamental. Creo que temos unha profesión que é moi bonita, pero que é certo que se non tes a ilusión, esta profesión non vale. Por qué? Porque ti transmites o que ti sintes. É moi complicado ter un día chungo, non creer no que estás dicindo e que cho compren do outro lado das ondas. Non, eu, de feito, esta semana que visitaba un cole en Viveiro, decíalle aos rapaces, eu cando falo contigo, cando tú me ves, eu podo convencerte, aparte de pola miña voz, polos xestos, pola forma que o estilo que leve, non? A roupa que leve posta, o peinado, as miradas, na radio só xogo ca voz. Entonces, cando ti estás nun momento que dices non confío no que estou dicindo, non me gusta vir a traballar, non me gusta o que estou contando, que pereza, eso transmítelo. Por moito que intentes, bueno, pode ser un gran actor ou unha gran actriz, que eso non o dubido, non? Pero entonces, máis que pos ondas, irás pos Goya, non? Entonces, desa Sara que arrancou, se non me equivoco, no 2018, aquí en Radio Lugo, na cadena SER, queda a mesma ilusión. A min dime sempre que está sempre contenta. Digo, non, a ver, non estou sempre contenta. Quero dicir, eu levanto moitos días e digo, é lunes, non? Por que é lunes? Eu tamén quero que siga fin de semana. Pero gozo moito do que fago. Disfruto moito de coñecer historias, de escoitar as persoas, de darlle un micrófono ás persoas. Eu, cando arranquei nos deportes, foi un pouco de casualidade, non o esperaba, nin tampouco busquei, foi un pouco que, pois, Radio Lugo atopoume a min, eu atopei a Radio Lugo, empezamos aí a coñecernos, non? Como se fose unha cita de Tinder, e ao final estamos aquí, non? Máis de 7 anos despois. E pareceme moi importante que precisamente como nas relacións, non? É verdad que non é ese enamoramiento do principio, pero eu sí que chego tendo esas mariposas diante do micrófono cada vez que se pon a luz vermella, non? Entonces creo que esa ilusión sigo atendo. E tamén teño tempo curtíndome, que isto tamén vai vindo moi ben, non? Quizáis o que teño menos, eso sí que me alegro, esa sensación de isto igual me vai moi grande, non sei se vou estar á altura, un pouco ese síndrome de impostora de que moitas veces se fala. Sí que é certo, eu arranquei con 23 anos, viña a recoller un relevo como era, bueno, pois os deportes en Radio Lugo, na cadena SER. Eu creo que ese SER Deportivos Lugo, deportes, radio, Areñas, entonces ao final dices, é que aquí xente de moito nivel, estivo despois Jesús Penelas, dices, isto unha responsabilidade moi grande, entonces non sei se vou a ser capaz, non? É unha rapaza moi nova e te lanzas o vacío. Perdóname que che faiga unha pequena repregunta, non? Aquí. Notache no mundo deportivo, sobre todo nos grandes deportes de masas que tenden máis hacia a masculinidade, notache esas barreiras invisibles de que, bueno, da igualdade de oportunidades entre sexos? Mira, eu teño que dicir unha cousa, aproveito sempre que podo e recoñezo. Eu cando cheguei ao mundo dos deportes aquí en Lugo, estaba Marta de Dios en La Voz de Galicia, despois deixou, bueno, cambiou de traballo, deixou os deportes, e o resto eran todo compañeiros homes, non? Nunca me fixeron de menos, todo o contrario, sempre me respetaron, sempre me apoiaron, sempre estiveron aí para calquera tipo de dúbida. A día de hoxe creo que sempre me trataron de tú a tú, e a min gustaríame que todas as cativas puidesen dedicarse ao que queiran, independentemente de se son mulleres ou se son homes. Eso dá exactamente igual. E que non se teñan que atopar ninguna situación incómoda. A mí o que sí que me pasaba ou me pasou, e creo que isto é algo que vai un pouco inherente á sociedade, vai ser custoso cambiálo, non? Eu non dubido que todas as compañeiras dos deportes de televisión pois sexan boísimas, non? Pero sí que chama a atención, carai, que todas son extremadamente guapas, non? Entón dices tú, non haberá
alguén que non cumple estes cánones de belleza tan maravillosos, que tamén sexa boa. Entón, creo que eso tamén ás veces causa hecho decir non sei se eu impresionarei tanto, non sei se eu chamarei tanto a atención. Empezas a veces como a darlle voltas á cabeza, miras as redes sociales, pois terei que me maquillar máis, terei que maquillar menos. Eu tamén cando arranquei era moi cativa, entonces tes moitas dúbidas, non? Eu creo que quizáis agora mesmo un dos problemas cos que temos que loitar a mulleres, sobre todo as xornalistas tamén deportivas en concreto, un pouco en contra desa hipersexualización que se fai, que non sei dixe ben, de nós, que é cuanto menos extraño. Eu na radio, na parte dos deportes, atopeme con grandes comunicadoras, grandes compañeiras, Sonia Luz, Marta Casas, Noé Villamala, quer dicir, unha infinidade de mulleres que creo que deben ser escoitadas, que merecen ser escoitadas, e que, vamos, que nada teñen que envexalle a ningún outro locutor. Sara, para finalizar, que consello lle darías a ese mozo ou esa moza que poida estar escoitando esta conversa e desexe ou soñe ser xornalista o día de mañá? Pois mira, o meu consello é que non busque, digamos, como grandes referentes ou que non se frustre por querer ser, que eso igual despois chega ou non chega, non? E non pasa nada se non chega. Eu recordo cando estaba en segundo de bacharelato e tiña dúbidas sobre que estudar. Eu sabía que quería facer xornalismo, non? Pero, bueno, entre que non sabes se che vai a dar a nota, non sabes, bueno, pois a ver a salida que ten. Recordo un profesor meu de filosofía, o que lle teño un cariño enorme, non? Nese corredor do Leiras Pulpeiro, que, por certo, sempre que podo, pois o levo por bandeira. Eu son quen son grazas aos valores que evidentemente me inculcaron na miña casa, pero tamén grazas á educación pública, que temos bueno, pues ese prazer de poder gozar dela, ese dereito tan bo como que temos e que debemos coidar. Dicíame, non fagas xornalismo, e máis dicíame, fai dereito, fai políticas, fai outra cousa que che gusta moito falar, pero non fagas xornalismo, porque te vas frustrar, porque vas ver que se non eres filla de, ou apadriñada de, van pasar por riba de ti, que aí da igual a formación, que só buscan caras bonitas, as alcachofas, as preguntas, non? Eu estou encantada de ter escollido esta carreira, non? Eu amo esta profesión. O sea, eso creo que, ademais, o xornalismo ou o amas ou o odias. Creo que non hai nada de término medio, non? Porque exixe moito. Eu creo que se alguén sabe que quere contar historias, non hai nada máis maravilloso, dende o meu punto de vista, que poder contar historias da xente que te rodea, da xente que ten preocupacións, da xente que quere chegar a algún público que non ten outro xeito se non é a través de ti. Entón, o meu consello é que sí, que hai que ser conscientes do mercado laboral, non é un momento sinxelo. Hai moita precariedade laboral neste sector, pero que se pode conseguir. Sei que soña moito a Mr. Wonderful, que isto de todos os soños se cumplen. Non, ás veces os soños non se cumplen, non pasa absolutamente nada, pero se hai algo que tú queiras, vai detrás deso, e se non chega, xa buscaremos polo camiño outras formas, non? Pero se realmente queres facer xornalismo, porque isto creo que se sabe, vai para adiante, porque se eres especial, se eres diferente, se amas esta profesión, vai haber sempre un oco para ti. Moitas gracias, Ana, por estar hoxe do outro lado do teu sitio, non? No que non é sinxelo, xa o sei, pero bueno, hoxe estás aquí respostando e ante unha cámara, non? Habitualmente nin respostas, nin estás ante unha cámara, sempre estás nas ondas da radio e sempre che toca propoñer as cuestións. Pues sí. Así que por un día tampouco pasa nada. No, eu encantada, moitísimas grazas a vos por convidarme. Xa volveremos a retomar a conversación moito tempo máis adiante. Seguro así que sí. Moitas gracias. A ti, Carlos.